A historia que hoxe vos imos contar ten unha heroína como protagonista, unha nena chamada Sela, que naciu e viviu os primeiros anos nunha aldea como calquera das nosas. Ademais, ides saber como chegou a convertirse nunha fermosa e luminosa estrela que este ano brilha especialmente no ceo das letras. Escoitade con atención. Agora na primavera, fixen 9 anos. Son moitos para non procurar nada de proveito na vida. Así que vou escribir un libro. Tamén, a verdade é que non sei moito se serven para algo. Se facer un libro é facer algo de proveito. Hai xa algún tempo, cando aínda non naceron as nosas mamás nin os nosos papás nunha aldea de Lugo, había unha escoliña, tamén pequecha, pero moi especial, a Escola Granxa de Barreiros. Era especial porque do primeiro que lles enseñaban as nenas e nenos que ali ían era traballar a terra e cuidar dos animais. Era aquel un tempo aínda algo gris e triste, mas aquel pequeno lugar de Saria estaba todo pintado cas cores da natureza, ca tranquilidade da aldea e os recendos ao cocido, a filloa e a castañas. A neve é freísima, entón a bo Amparo acende a lareira anoitecida e despois de cear quedamos ali as dúas mirando para o lume. Colle un grabullo e vou movendo as brasas. Temos 2 banquetes pequenos e cada unha no seu falamos das nosas cousas. Onte regañou un millo para as pizzas. Contoume cousas de cando era neno, como a mí. A bo Amparo tiña moitas irmáns e tíos e vivía a familia inteira toda xunta, nunha casa moi grande. Naquelas aias das mulleres chegaban os pés e os homens fumaban todos en cachimbo, e moitos marchaban a América. Naquela escola vivía e traballaba o mestre Valentín coa súa muller, Amparo, e ali naceu Xela, a nosa estrela. Durante aqueles primeiros anos, xogou e aprendeu coas nenas e nenos que acudían á Granxa Escola de Barreiros. Un feixiño de cousas importantes que ían ser como pequenas sementes guardadas no seu interior, agardando a florecer. Aprendeu os nomes das cousas na lingua do país. Aprendeu a coidar a naturaleza. Aprendeu a xogar, a rir e a brincar, mais tamén o seu amor polos libros. Encantáballe que lle lesen contos e le decía por ser ela quen puidese ler todos aqueles libros da biblioteca da casa, naquel corronchiño do mundo. Xela foi moi feliz cumprindo anos e recibindo con ledicia o nacemento de seus irmáns pequenos. Vou contar de min. Hai algo importante. Cando fun a maior de 3, é que me naceu un irmán máis. Primeiro, só éramos outro e máis eu. Este era un bebé feo e calado, precioso. Viñeran miñas tías e meus tíos para velo, e toda a familia. A casa parece pequena. Fixéronse fotos co bebé, aínda que el non se había a ver. Querían chamarlle Marcos. Paréceme ben. Terei que cuidar do bebé un pouco e ter conta dos coches. Aquí non hai cuidado, case só pasa o de liñas para Lugo. E temos xardín e prados. A familia trasladouse a Lugo e Xela comezou a escola no Colexio Fingol, outro centro na media da natureza. E así foron pasando os 4, os 5 e os 6 anos. Mas cando tiña 7, a familia deixou aquela aldea e aquela escola para ir vivir a Vigo. Os pais de Xela explicáronlle que a nova casa ia ser moi diferente, que non ian ter camiños nin leiras para correr e xogar. Ian vivir nun edificio de pisos e non ian poder xogar na rúa ata que se acostumasen a ese novo lugar cheo de xente, coches e ruídos. Xela marchou de Lugo chea de palabras aprendidas e ledicia no corazón, mas como era unha nena curiosa, levaba na barriga unha manchea de bolboretas facéndolle cóxegas. Sei caeran as bolboretas da ilusión para seguir aprendendo. Dende aquela, Vigo converteuse no seu lugar no mundo. Ali, seguiu paseniño o camiño que a ia levar a ser a nosa estrela deste conto. Gañou o seu premio literario cun conto cheo de fantasía e natureza, do que vos imos a ler un anaquino. A fraga dos paxaros faladores e a fraga do pardicio.
Hai xa certa cantidade de anos, non sei cantos, estando na miña casa xemil e tive unha idea, ir viaxar e explorar o mundo. Pois ben, comecei a facer as maletas recollendo todos os meus trebellos. Metín as maletas e blusas no ascensor e baixei. Abrí un coche e, a correr, ia a 200 por hora. Ese meu coche é un Leopardo a reacción, que inventaron os científicos amigos meus, que, por certo, dixeronme que puxera anuncios e dixera ás xentes que no seu laboratorio teñen unha medicina que o que a tome durará millóns e millóns de anos. Este laboratorio está na Rúa Saturno número 20, eixo 100.000, así que o que queira vivir millóns e millóns de anos xa sabe a onde dirixirse. Cheguei a unha fraga, pero esta fraga era pequena. Os seus únicos habitantes eran paxaros faladores. Os cales arrodearonme segundo cheguei. Eran moi grandes, como xigantes. E un que estaba traxeado con camisa branca, levita negra e gazón froleado, díxome: "Pirris pío pío, os turistas enxangos", que quere dicir, os pío pío saúdan os turistas estranxeiros. Seguiu os seus estudos no Instituto do Calvario, un barrio obreiro de Vigo, porque quería ir a un instituto mixto, con nenas e nenos como fixera ata daquela nas escolas de Barreiros e Fingol. E seguiu falando galego, a lingua da súa familia, a súa lingua, a pesar de que o resto da xente parecía molestarlle que a filla dun mestre non falase castelán, polo menos na cidade. Para aquela, Xela xa tiña moi claro por que seguiría sendo aquela a súa lingua. Era a que mellor expresaba os seus sentimentos, a que tiña todas as palabras que precisaba e a que quería guardar como un tesouro, para agasallar os seus fillos cando chegase o momento. Ao rematar o instituto, Xela decide deixar de estudar por un tempo. Comezou a traballar na editorial Xerais, esa que ten un feixe de contos e libros que lemos na escola que enchen os andéis da nosa biblioteca. Xela traduce para o galego e adapta para nós moitos clásicos da literatura universal, como Drácula ou As Bruxas, dentro da colección Xabarí. Sabía o importante que era que as nenas e nenos puidesen ler o que quixesen en galego, porque ela, de nena, así o fixera. Poeta, traductora e profesora de galego foron as súas achegas á nosa lingua e á nosa cultura, nunha vida dedicada ás palabras. E como muller, Xela tamén defendeu a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres e cuestionou a orde das cousas e as desigualdades do mundo no que vivimos. Poesía. Debala a lúa polo incenso dos meus sentidos. Debala o tempo e os espaciados. Debálome. Achego así o bico do todo. Burla negra. Marea miseria invade global Galicia. Colleita inepta de intereses financeiros. Burla negra. O eso son mediático das novas nas casas. A química diplomática na fiestra da praia. Nunca máis. Mar de fondo, capitán. A velocidade do vento e nada se deciden as fantasmas. Nevermore, nevermore, nevermore. No lombo, a miseria do hábito do medo. As maquinarias do acougo anollan as lindezas dos conformes. Burla negra. Nunca máis. Intempériate, fogar dos rumorosos. Pon prezo en castigo, a patética esperanza. Dignidade. Velaí desa histórica batalla. En 1994 naceu o seu único fillo, Darío, e a ele dedicou o poemario Darío Diario, no que nos conta a maternidade desde unha perspectiva de xénero, é dicir, para das luces como a felicidade do nacemento o amor por Darío e a sombra, como o esgotamento físico, os medos ou as inseguridades sobre se o está a facer ben ou mal. Todos os bebés son tú e ningún como a ti. Todos os nenos son tú e ningún como a ti. Todos os adolescentes son tú e ningún como a ti. Todos os mozos son tú e ningún como a ti. Todos os anciáns son tú e ningún como a ti. Todas as nais son eu e todas, como a min, saben que és único. Nada que ver coa posesión. Non te posúo nin quero. Cóidote, ámote e manteño a esperanza de aprenderche a te posuires. Darío a diario. Invasión que se me convén fantástica. Invasión sen ocasión. Invadiuse má vida de cueiros e biberóns,
de roupiñas pequenas e xoguetes de colores, de risas, choros, agarimos. Darío a diario. A túa man ocupa un cuarto da miña xigante. Por iso detesto un pouco tantas palabras. Todas para ti. Son a túa raíña parlante, emperatriz de sonidos guturais en diante. O 2 de novembro de 2003, Xela comeza outro camiño, agora cara ao ceo das letras, no que brilla con luz propia como poeta e traductora. Este ano a súa luz é máis forte, porque é autora homenaxeada co Día das Letras Galegas 2021, e xunto con Rosalía de Castro, María Victoria Moreno, María Mariño e Francisca Herrera Garrido, unha das poucas autoras a quen se dedicou o Día das Letras Galegas en 58 anos de historia. E lembrado, o 17 de maio celebramos a nosa lingua, a nosa cultura e a nosa literatura propia desde 1963. Escolleuse ese día porque xusto se cumprían 100 anos da publicación do poemario Cantares Gallegos, de Rosalía de Castro, un feito moi importante porque supuñía a recuperación de literatura escrita despois de moito tempo de silencio. Onde cantan os poetas, a nos lembrar o que non foi ou puido ser, vese a dor da inmóvil, imposible, invariable medida do silencio que resta ou no que nos restan. O ritmo do silencio historiou sempre a apariencia da coubo, estupefaciente. Ler na nosa lingua é posible grazas a todas esas autoras e autores que escribiron e escriben en galego ou que traducen para a nosa lingua poemas e novelas que se escribiron noutros idiomas. Grazas, Xela, por todo ese traballo ben feito. Miraremos cara ao ceo das letras e leremos moitas historias que nen nos agardan. De certo, a vida ia en serio, por iso morrer non conta números. Eras moza, cómplice nunha derrota que non sumabas, feliz por terte insomne por inmortal. Xa temos cadáveres amigos e coñecidos, sabemos da morte o legado inútil, pero que ridículo, non? Abrazar o feito de xa medrar, camiñar as aforas, en tempos asépticamente tan alienados.